Piñeiro, temazo isto, Moitas gracias polo calificativo. Bueno, a ver que tal sale. A verdade que é un traballo que levo facendo dende hai casi 4 anos. Aí no libro están as 100 primeiras crónicas, neste momento levo 191, casi 200. Bueno, pois é un escaparate de ourensáns singulares que están de alguma maneira tapados polo silencio do tempo, non? Son personaxes en moitos casos moi interesantes, pero que unhos resisten o paso da historia, outros van caindo no anonimato, non? Entón, creo que é unha labor interesante o feito de volver a extraer a actualidade. A miña idea foi manter a parte, é dicir, a visión periodística, non? Por iso lle chamo crónicas de agora e sempre. Moi ben. Bueno, espero que a xente non é unha presentación ao uso do libro, porque o libro xa leva tempo no mercado. Como se chama? Ourense, crónicas de agora e sempre. Moi ben. Entón, o que vamos a aproveitar é facer unha tertulia alrededor do que significou esa emigración a emigración ourensán, sobre todo no século XIX, principios do século XX, que moitos deles foron pioneiros, non? Que marcharon de aquí pois con pantalón curto, casi sin saber ler nin escribir, moitos sin saber ler nin escribir, e souberon facer en moitos casos grandes fortunas, non? Bueno, eso fala ben, digamos, da nosa sociedade ourensán, que ten matices, é dicir, todo o mundo, en todas as sociedades hai emigración, en Galicia, lóxicamente, en toda Galicia, pero en Ourense considero que hai unha serie de matices que nos identifican especialmente polas propias circunstancias da provincia respecto das outras tres, que é o non ter mar, non? O estar coa fronteira tan presente. Bueno, eso e outros aspectos dannos unha singularidade que eu creo que queda ben representada neste escaparate. A min, estando fora con outros emigrantes non ourensáns, pois sempre en varias ocasións me dixeron que eles que mismos, non? A min gustaríame ser ourensán, alguén da Coruña ou alguén de Lugo, non? Porque hai unhos valores que non todos somos santos, ni moito menos, pero hai unhos valores que creo que teñen matices respecto sociales, non? Valores sociales, non? Algúnha persoa que nos queiras recordar, alguén coñecemos, son xente coñecida, a quen... Entre os 191 é moi difícil seleccionar algún. Hai xente, hai algún reportaxe ou algunha crónica sobre o século, personaxes do século XI, XII, pero a gran maioría son do século XIX e XX, na maioría lóxicamente falecidos todos. Hai algúns que pola forma que cheguei a eles, as súas historias, non a eles, porque eles xa non están, hai varios que realmente, pero non me gustaría destacar ningún, seguro que na tertulia aí vamos a aparecerá salindo algún, pero bueno, a verdade é que é un escaparate moi diverso, tanto hai homes e mulleres, hai menos mulleres porque lóxicamente tiñan que destacar moito para ser, digamos, perfil de hemeroteca e poder estar hoxe rescatados a través das hemerotecas,
pero hai un escaparate realmente creo que interesante. Está mal que o diga eu, pero bueno, moi diverso a nivel de tipo de personaxe, de lugar onde fixeron a súa vida, de profesións, de dedicacións, bueno, creo que é diverso e realmente representativo da sociedade ourensán. Canto lle debemos a Galicia migrante, verdad, Piñeiro? Sí, esa é a gran pregunta que a min se me plantea moitas veces, é se realmente Galicia, Ourense en singular, soubemos aproveitar ese caudal, ou estamos sabendo aproveitar. O xornal no que están publicadas todas as crónicas, que é da región, evidentemente, a miña casa dende sempre, apostou moito dende sempre tamén pola fruto deso foi todo o proxecto da región internacional, realmente, bueno, hai moita riqueza, se o soubemos sacar partido ou non é moi difícil tamén de evaluar, non? Porque moitos quixeron simplemente quedaronse nos seus países e non trascenderon aquí, siquera, non? Claro. Entonces, bueno, non sei que che dicir. Parabéns, é un gran traballo, sen dúbida, e ademais merecido, para rescatar a esta xente do que ti dis, do esquecemento do tempo, non? Moitas gracias, Piñeiro. Gracias a ti, Miguel.